Buah. Pois nada, estou aquí en Lugo, me mola mogollón Lugo, porque ademais eu xa sei que flipo coas murallas, neno. Xa sei que fixeron as historias. Mi madriña, chaval. Buah, que impresión. Estou mal del estómago, igual me giño por el friso. No, el rollo es que me mola mazo porque ya xa vi as murallas, flipo, que fan os extraterrestres, neno. Mi má, con dos petoucos, neno, montaron aí unhas murallas que flipo. A mí que lles axudaron os chiquillos, eh. Es que ando co merilo por el friso. E entón, fago bolsa aquí e me aguanta todo aquí. Buah, ando, últimamente ando aí ás berzas e os grelos, e ando con movidas de ervas. Non teredes un papel por aí para curarme un guai, buah, no. Le vou dar a esta señora que vou dar unha hortensia, neno, que mira que bonita, eh. Alegra a vista, e esta voulle dar aquí unha dalia que é o símbolo de México, neno, mira pa aí. Buah, pois que guai. Vou subir por aquí, neno. Vedes? Ah, subir escalera. Que guai, va, se me escoita. Sí. Sí. Bueno, pois nada, eso, que guai estar aquí en Lugo, mola mazo. Me voy fumar un rollo de tello deste de que si teis un papel e me lo ruláis, guai. Si non, me lo papo, me dá igual. O tello é un árbore que é mazo importante, porque é un rollo celta, un árbore sagrada, e que saibades que a peña guai que hace mogollón de años vivía aquí, aquí na Galaecia, hace, pero mogollón, mogollón de anos, neno. Xos tatarabuelos e bisabuelos nosos papaban isto cando lles viña un enemigo pa suicidarse, cholo. Así que hai que andar sempre con esta.